Os deputados do Partido Popular acusan a Deputación de Pontevedra de prexudicar de xeito deliberado os concellos gobernados polos conservadores, situación que aseguran afecta especialmente aos municipios da comarca do Salnés. Que se está facendo un agravio comparativo e entenden que deliberadamente se están tomando unhas decisións políticas, non técnicas, en contra de concellos que están gobernados polo Partido Popular, pero en definitiva o que están facendo é dañando aos veciños e veciñas. Non están dañando os alcaldes. No balance que fixeron esta tarde dos 2 anos e medio de xestión do bipartito, aseguran que os investimentos na comarca caeron de xeito importante, mentras que Carmela Silva sitúa en 19 millóns de euros os cartos destinados ao Salnés nesta legislatura. Os populares apuntan a que só no 2015 investíronse 11 millóns de euros. Que o último plan que sacou a Diputación de Pontevedra a concurso, un plan para todos os concellos da provincia de Pontevedra, ao cal o 75% dese plan foi, falo en términos de económicos, un total de 11 millóns de euros, máis de 11 millóns de euros, foron repartidos entre concellos do Bloque e do PSOE, gobernados polo PSOE e polo Bloque na provincia de Pontevedra. Mentras que o restante 25% foi para concellos do Partido Popular, cando sabedes que a proporcionalidade dos gobernos nos municipios de Pontevedra non é 75 contra 25, está cerca dun 50%. Por todo, acusan o bipartito de facer unha xestión nefasta dos recursos provinciais. Como exemplo, empregaron o plan para levar adiante proxectos forestais ao que só se acolleron 5 concellos. Malamente se pode gobernar cando non coñecemos os concellos, non conocemos as súas necesidades. Por que? Porque non escoitamos nin os alcaldes, non escoitamos nin os veciños, non escoitamos os colectivos, non vamos a visitar nin recibimos os alcaldes, entonces malamente podemos saber cales son as verdadeiras necesidades dos concellos. A paralización de diferentes obras na comarca, a redución das subvencións a asociacións como Esperanza Salnés ou a Ruta do Viño Rías Baixas ou o rexeitamento de varias propostas de concellos da comarca no marco do Plan de Proxectos Singulares que Sanxenxo e Vilanova xa levaron ao xulgado son outros dos exemplos nos que o Partido Popular apoia a súa crítica á xestión da Deputación de Pontevedra.